Eu, con esta obriga, simplemente quero manifestar con este meu agradecemento, o que quero é manifestar que a colocación desta estatua ven entrar en consonancia completa coa vontade deste Concello de ser un Concello claramente antifranquista, un Concello pola memoria histórica e pola memoria democrática, e que ven, ademais, no momento máis importante, nun momento de involución, nun momento en que a extrema dereita, sobre todo, está intentando chegar á mocidade, nun momento en que o franquismo o franquismo e o fascismo parece recuperarse, e xustamente creo que nese momento podermos dar esta lección de memoria histórica é absolutamente fundamental. Así que obrigadísima por todo o voso traballo, obrigadísima por estarvos aquí, por este recoñecemento. Continuaremos